Eu chamo-me Enrique Fernández Pérez, son de aquí desta zona, de aquí de Verín. Temos unha bodeguinha aquí na quinta, que se chama Quinta do Buble, en Oimbra, do concello de Oimbra, na Casa dos Montes. Estamos bastante contentes con ela. A uva sale, é dicir, nós temos casi propiedade propia, temos digamos, un 80%, temos algunhas alquiladas tamén, e compramos tamén a varios, pero xa hai xente, é dicir, un vendese 5.000, outro vendese 2.000, outro 8.000, que son a diferentes persoas. Bueno, estamos plantando unhas 18 e temos en total unhas 30 e pico, cerca de 40, sí, 40 hectáreas. Pois Mancía Godello, un pouco de Traixadura, pero moi pouco. Algo de Loureiro e un pouquiño de Albariño para facer as mezclas, pero moi pouco. Pois entre blanco e tinto rondando os 100.000 litros. Pois pouca cousa lle damos. É unha terra que se mantén bastante ben, con a má ou dúas de sulfato e algo de azufre. Temos o problema un pouco de cobre. Hai anos que necesitamos un pouco máis, pero hai anos que andamos bastante ben. As que nos plantamos xa son todas máis de 15 anos, e despois estas que temos por aí alquiladas son todas viñas porque nos interesa, e ademais non quero agora tampouco, pero estamos nunha zona moi boa porque estamos arriba de todo e aquí a uva é bonísima. Cuanto máis alto o godello, mellor, menos cantidad, pero mellor calidad. Porque aquí, por suerte, o viño é bastante bo todo. Pero hai unha pequena diferencia das viñas altas ás baixas, sabes? Aí notase moi rápido. Por iso, co que probo os nosos viños de aquí, volve a picar neles. O que queremos, por iso estamos plantando, non se digo, este ano vamos plantar unhas 18 hectáreas. Bueno, xa están plantadas máis da mitad, o que pasa é que, ainda non empezaron a dar fruto, están plantadas deste ano. Po ano que ven imos rematala outras 3 ou 4, cas 20 máis as 30 e pico que temos, andar por as 50 hectáreas é o noso margen. A ver se podemos chegar aos 300.000-400.000 kilos de uva. No, o que nós estamos tratando é, xa temos, está todo plantado xa para facer casi todo con un tractor, e agora imos preparar a bodega este ano para meter a máquina para a vendimia, para non depender, porque senón o tempo aquí, hoxe tens bo tempo e mañá está chovendo, e iso a nos mátanos. Pois de que, por exemplo, nos que vendemos en Alemania, Holanda, Bélgica, vendemos en Francia, vendemos casi en todo o mundo, pois este viño, cando lle ven o DOC, se chama, é cando tú podes lle por viño de actor, podes facer o que se dá gana, pero a xentiña, e despois se temos algún puntiño en parque, entonces é a salvación nosa. Pois é unha puntuación que ven de Estados Unidos, é un tío que che fai é dicir, dache a calidade do viño que tes que ter. Cando che dan a nosa, non lo den por un par de veces. Entonces ese ano, pois, vendes automáticamente o viño. Pero onde máis se mira isto é no estranxeiro, non é aquí en España, que tamén a xente o mira. Pero no estranxeiro a xente anda loca por eso. Eu nunca pensei que o noso viño chegara á calidad que está collendo. Sí, pero aparte, sabes que aquí xa houve unha plantación antigua, todo Monterrey, que era fruto dereito e viñas que non producían viño como debido. Agora sí está ben. Nos supón para nós agora mesmo a dominación de origen de aquí é unha dominación pequeniña, pero gracias a Dios está collendo bastante fama, pero non solamente no estranxeiro, senón aquí, incluso Bilbao, Barcelona, Madrid, é dicir, temos tamén bastante comercio nacional que tamén nos axuda un montón porque cada ano está collendo máis fama os nosos viños.